A porta pechada é únicamente para a reparación de avarías urxentes. Así traballan en Electrodomésticos San Pedro, en Ribeira, dende que se decretará o estado de alarma. A empresa viuse obrigada a acollerse un ERTE e tan só permaneceu persoal necesario para garantir os servizos mínimos. Tuvamos que poñer a 3 persoas en ERTE, a empresa ten 3 persoas en ERTE, e, bueno, despois están 2 técnicos para reparar e levar produto, e eu atendendo o teléfono e a xente que necesite algo, poder servirlle. Entre as principais necesidades que atenden estes días destacan as reparacións en instalacións básicas e electrodomésticos de primeira necesidade. Temos os servicios mínimos, o que podemos ofrecer de reparacións de lavadora, nevera, conxelador, unha campana, un termo, porque claro, son cousas esenciales, a xente non pode estar tanto tempo sin el, e, bueno, pois, podendo facer eses servicios mínimos é o que estamos intentando cubrir. Así as cousas, as perspectivas de futuro non son moi alentadoras e consideran que o comercio tardará tempo en recuperarse. Vai ser complicado adaptarse a todo o que nos vai a vir, porque o tema das empresas, bueno, o comercio en general, estáse resentindo moitísimo, hai facturas que pagar, hai un montón de cousas que quedaron a medias e, claro, a economía pois vais a resentir un montón. Creemos que se nos puderan deixar facer esa desescalada o máis seguro posible, dentro da posibilidade que haya, pois poder seguir servindo a xente o mínimo posible para poder volver a recuperar un pouco a normalidade dentro do que cabe e poder mover un pouco tamén a economía, claro, que é do que se trata. Unha economía local que precisará da implicación cidadá para reflotar e volver encher de vida as rúas agora baleiras.